Suso, podes acercarte aquí para presentar o teu libro. Germán tamén vai a falar unhas palabras, bueno, eu tamén vou a decir, a ver, do libro dele. Bueno, pois el tamén, o seu libro postamente o mesmo, ele é tamén pintor, tamén lle gusta, ten feito varias exposicións, sobre todo sobre o románico da Ribeira Sacra. O libro está ilustrado con moitas das súas pinturas, tamén tedes un pouco da súa biografía na pela. Bueno, Suso, contanos tú aquí con Germán o que queiras de agora. Vamos a ver. Boas tardes a todos. Eu quero dar as grazas ao Casino Ateneo, dar as grazas a Pincheda, aquí a Germán, bueno, ao señor alcalde por estar aquí, eu non sabía que estaba aquí, a todos os que viñeron, moitas gracias. Agora vamos a empezar logo. Eu, o meu poemario, vamos a ver, está basado no que é a Ribeira Sacra, que é a miña terra, e a Costa da Morte, que é a miña segunda terra, porque eu pasei 40 anos na Coruña. Entonces, a Costa da Morte conozco moi ben. E ali foi onde surxiu a empezar a pintar. E despois tamén empecé a facer poesía. O que pasa é que facía poesía en castelán. E teño poesía en castelán moi bonita. Aquí quixena pasar o galego, pero non me queda tan ben. Entonces, o que teño é feito sobre a Ribeira Sacra, a Costa da Morte, pero a Ribeira Sacra, pois, o que dicía, pois teño do Miño, de Escairón, de aquí de Monforte, de Sober, do románico tamén, do románico, o sea que entra un pouco todo o que é a Ribeira Sacra. E todo isto saliu porque, claro, eu como estaba pintando, a primeira pintura que fixen sobre a Ribeira Sacra foi o cartel do 25 aniversario da Feira do Viño de Chantada, que o ganei, presentei e ganei. E me preguntaron, daquelas tiñan televisión en Chantada, tiñan unha televisión aí po pueblo, e me preguntaron se era profesional. E eu dixenlle que non. Profesional serei a partir de hoxe, porque ganei o concurso e serei a partir de hoxe. Bueno, pero me quedei asombrado despois, cando cheguei, cando viñen da Coruña, o día siguiente, ou a semana siguiente, e cheguei da Coruña e me deixo os paneles todos aquí entrando no Forte, enchantada, pois, os paneles todos esos de grandes, todos ca miña obra. Eu quedei impresionado, o sea, que ya hasta fotos e todo. E despois, no que era a liña que iba de Lugo, Chantada, tamén levaban o cartel. O sea que aí foi onde empezou, pero logo, bueno, toda a poesía empezou dispós, eu facía poesía, iba á playa, pois facía unha poesía na playa, se claro, estaba traballando, e cando tiña un hueco, que todos traballando, poucas veces ten hueco, porque además, no meu traballo eu tiña que fichar, ao empezar un traballo, e volver a fichar o terminado. Era todo... Tuveche suerte, porque o traballo era de sol a sol. Entonces, pois, como cando tiña un hueco, pois tiña unha libretade e puña máis escribir, calquera cosa. Aí foi como empecé o tema da poesía. Xa digo, non sei que
que máis vos vou a contar. Despois, que este home, vou a falar deste home, porque para min é un honor que ele me presente o libro. Tamén podía presentar a Peruchel, pero eu me gustaba que me presentara eu, porque nos conocemos, pois claro, o sea, somos veciños, nos conocemos, nos perdemos de vista e despois volvemos a encontrar. Cando foi que presentaste o libro ali na Casa de Cultura, Lois Pereiro, presentaste o libro ali, e aí nos volvemos a encontrar, falei con ele, e foi cando empecé a dixerme, pero tens que escribir en gallego. Bueno, pois hai que escribir en gallego. O que pasa é que o meu galego é o da calle, non é o galego que falaba aquí Gloria, que o noso galego era o galego da calle. Entonces, pois, temos que tirar un pouco como podemos, arreglando as cousas, despois preguntándolle un pouco que termina de arreglar un pouco a Peruchela, que termina de arreglar un pouco a cousa, non? Bueno, pois non sei que máis, bueno, me quedo do amigo Germán, que como dicía outro, somos veciños, somos amigos, pero máis que amigo é un irmán. Porque eu con ele aprendín moito, porque me empezou a levar aos recitales de poesía, empezoume a levar aos eventos por aí, entonces aprendí moito dele. Ya se seguimos, entrei na asociación dele, de Poetas da Ribeira Sacra, despois levoume a Chantada, entramos ali cos de Chantada tamén, que a Irmandade Poética Artística de La Pelusa, e así andamos en todas as recitales e eventos que podemos. E este home, como andan todos os eventos, pois me gustaba, e el, que ten moita experiencia, moitos anos e moita experiencia, entón me gustaba, e como é veciño, pois me gustaba que levara aí o nombre dele, e que me fixera aí o prólogo, e que me presentara o libro. Vale. Bravo! Non me escribiste moi ben, pero bueno, algo aquí vou a decir. Bueno, Como isto vai no libro, xa pon aquí presentación, xa non vou facer outra cousa, mas que bueno. si vou, se me permitides, si vou a ler un poema meu dedicado ás letras galegas de hoxe, que o titulo A gaita ri, a gaita chora. E tamén vou dicir que sou profesional, porque tamén levei o primeiro premio por esa e outras máis. Pero vai a presentación, Diz así. Escoitado, verdad? Sí. Suso Talento pediume que lle escriba unhas poucas liñas para o prólogo deste poemario, o cal me honra por ter a oportunidade de encabezar tan prestixioso relato deste interesante libro dunha persoa que admiro e que, sen dúbida, merece. Como non hei poñer unhas verbas sinxelas da miña autoría que, na medida do posible, expresen unha sinxela loanza dun gran poeta polifacético e prolífico escultor, gran pintor do románico da Ribeira Sacra e excelente persoa humana. Sendo veciños dende cativos en Escairón, o Sabiñao, prácticamente desde o berce, tivemos a sorte de compartir a sabedoría e a gran cultura que aprendemos daqueles que estudaban, porque nós, a sermos universitarios, non chegamos. Pero chegamos, eu, por exemplo,
cheguei a presentar un curso de verano, que aí estaba o jefe por a universidade e suspenderonme porque o ano seguinte volveronme chamar. Bueno, entonces sigo aquí, xa pouco máis. Parabéns, Suso Talento. Nunca mellor alcume aplicado por esta nova achega. Unha produción de poemas sinxelos cargados de sentimentos e de fonda identidade. Varios deles musicados. Varios deles. Que falan da nosa querida Galicia e que, a vos seguro, enternecerán con amor e nostalgia evocando vivencias enxebres e tradicionais. Por todo isto, desexarche un grande éxito a este poemario. Tamén aos editores que están perfectos, están moi lindos. Que venga a enriquecer a nosa poesía con un auténtico talento. Ti, talento. Suso, talento. Jesús, ¿qué? Jesús Fernández López. Bueno, con esto, O que pasa co de talento, vamos a dicir por algo será. que ven de meu pai. Meu pai era o talento. Entonces, falleceu meu pai, Pois tú eu seguiches. segui co de talento. Tú seguiches. Bueno, un aplauso para él, si queres. Vou a rematar logo facéndolle honra ás letras galegas con un poema meu, permitido, non por ser o día das letras galegas, que remate logo eu con isto, e dice, titúlase A gaita ri, a gaita chora. E dice así: soaba alegre a gaita con son e ar de ledicia. Que doce soaba a gaita lembrándonos da Galicia. Soaba no noso corazón, con alegría e tristura. Ten dobre sentido o son e mesmo canta que chora. A gaita é un instrumento que cando sentes tocar fai reloucar de contento e fai cantar e fai chorar. E hoxe pode soar dando saudade e ledicia cando te posas coitar as melodías da Galicia e brincar ledo a bailar coa música feiticeira e olles repinicar as notas dunha muñeira. Con tambora compasada, día da letra galega, ríe e chora nunha foliada para lembrarse nos dela. E se lonxe estar da terra ou moi perto, se estás nela, non sabes se toca ou berra que os galegos volvan a ela. Tributo hai que render a gaita e mailo gaiteiro, o fol, o ronco e o punteiro, que fan a Galicia querer galegos no mundo inteiro. Gracias, Germán, por as túas palabras, por a tua compañía. Ahora, gustaríanos que nos leras tú tamén un poemilla, non, Suso? A ver, cales nos des seleccionado. Perdón, teño aquí un... Vas a ler un... Vamos a deixar a Suso que nos lea Vale, vamos a ler. Sí, Bueno, sí. Eu a ler Ribeira Sacra. eu vou ler o Ribeira Sacra, pero que é máis outro pouco. Bueno, tú vas dizer. Pero primeiro vou a ler a Pequena Aldea porque é o primeiro que teño aquí. Entonces, dice así, Pequena Aldea. Pequena aldea,
naquela pequena aldea terriña donde me criei, despois dunhos anos sin vela, ao lonxe triste me quedei. O que na aldea encontrei non queda un só veciño, non queda ninguén, nin amigo, nin veciño, nin ser querido. As campás xa non soan, veciños a misa non van, as mulleres xa non choran, a aldea soiña baleira está. Os paxaros xa non cantan, homes xa non van ás leiras, o gando o prado non pastar, sen homes, sen mulleres, quedar. Vale. Pois agora vou ler eu Ribeira Sacra de Suso Talento e tú remata esa un talento. Vamos a ver, titúlase Ribeira Sacra e dice así: Ribeira Sacra ribeiriña, no outono vistes de cores, pariches nas túas viñas primavera, uvas e flores. Viño, dormes na cuba, á beira do río Miño, o sol que lle deu a vida o mencía o novo viño. Este é o noso pai Miño, en riba, muras e socaldos, nas adegas dormes suíño, froitos das vides e dos alces. Onde se fixo o viño o milagre desa fermosa paisaxe, maridaxe da uva e do viño, ese miradoiro salvaxe é a beleza do pai Miño. Onde aí o señor alcalde escolheu tamén aí un cachiño para disfrutar, verdad? Bueno, pois agora vou a facer outra. Esta había titulado A Ribeira Sacra debe ser Patrimonio da Humanidade. Debe ser. A ver se chegamos a eso. Entonces esta poesía divídese nas 4 estacións do ano. Eu encontro a Ribeira Sacra no inverno, salindo do inverno hacia a primavera. Entonces, aí en donde empezo eu. Inverno. Ribeira Sacra. Encontreite dormida e espida, con os peitos descobertos, co pelo despeitado e mollado, cansa de parir beleza. Ribeira Sacra eu mireite. Ribeira ti miraches. Ribeira eu mireite triste. Con tristura pregunteiche: quen cobrirá o teu corpo? Quen cobrirá os teus peitos? Recén chegará a primavera, quen dormirá no teu leito? A primavera revestirá de 1000 cores, sacaráte dese inferno, poñerache un vestido longo, pintado de follas e flores. Ribeira Sacra, terra de viño, con ese vestido novo cor verde, as vides e a natureza do sile do Miño deixan ao teu corpo coberto de cores. Agora vamos á primavera. Ribeira Sacra, eu mireite. Ribeira heroica, ti mirabas.
Ribeira, eu mireite sorrir. Ribeira, ti te preguntabas. Ribeira sacra, terras de soño. Ribeira heroica, está nesta primavera, mírote con ese vestido longo, cubres de follas e flores a terra. Na primavera topeite cun vestido de terciopelo, fermosa nesta terra mireite, como a recén chegada do ceo. Ribeira, que belo pelo levas, cando pos ese fermoso velo, mirarte con esa longa melena, cando o sol acariña o teu pelo, mirar o teu corpo vestido de cores. Ribeira, para mí, é todo un soño, mirar teus peitos cobertos de flores. Quixera, Ribeira, ser o teu dono. Ahora ven o verano. Ribeira sacra, eu mireite. Ribeira heroica, ti mirabas. Vinte radiante de felicidade. Ribeira, ti preguntabas. Ribeira, ese vestido de mil cores que cubre todo o teu corpo. Mireite sobrada de felicidade. Ribeira, és toda unha divinidade. Mirar o teu corpo coberto de cores. Ribeira sacra, para mí é todo un soño, cando levas ese velo de follas e flores, quen puidera acariñar o teu pelo. Patrimonio, materia prima e riqueza, cando levas esa larga melena, mirar do miradoiro do río, xanela de beleza, baixan cara ao río, divides e uvas plena. Perdonade por os erros. Nesta fermosa ladeira, nas fervenzas do Sila do Miño, na ribeira arrecenden as adegas. As sabores mencía ese novo viño. Outono, ribeira sacra, eu mireite. Ribeira heroica, ti mirabas. Estabas radiante de felicidade, con ese vestido de mil cores. Cañós do Sila do Miño, das túas ribeiras anelos, cando estás coberta de uvas e vino, a beleza levas baixo o ceo. Fermoso verxel do outono, es como un cadro de mil cores, cando as uvas se converten en vino e as follas pétalos de flores. Ando onde repousa o mencía o novo viño, vistes de vermello, ocre ou ocre unha beleza, nas ladeiras do Sila do Miño remata o ciclo da natureza. Murchachese esa longa melena, majestosa ribeira, xardín de paz, non perdas a beleza, morrerei de pena.
Ribeira Sacra, Patrimonio da Humanidade. A verdade é que ten moitos poemas, este poemario, como vos dixen antes, ten 200 páxinas. Este foi unha mostra, pero ten outro tipo de poemas que non falan da Ribeira Sacra, que tamén falan de amor, que falan da lúa, sobre todo de amor, da lúa e de outros sitios tamén da Ribeira Sacra. Ten as pinturas, E aparte, as ilustracións que acompaña a obra, creo que hai unhas 12 ilustracións, 10 a cor e 2 en branco e negro, os que amosan o seu traballo como... E precisamente están fotografiadas por mí. Parecen mesmamente os cuadros, Eu teño aquí unha máis pequena da primavera, se queredes, pois No, pero igual unha estación... Podemos facer unha do mar, que nos está un pouco lexos, a do mar, por exemplo. Sí, unha do mar. Pero non sei se miramos, non? Sí, mira que teño unha. Queixas ao mar. Non sei se Deu ser esta. Xeres, veña, que matamos ou hai alguna que che guste? Hai alguna que teñas alguna que che... alguna especial, alguna favorita para ti? Son todas máis ou menos. Sí, eu hai algunhas que me, gustaronme todas, pero obviamente hai unhas que me gustaron máis que outras. A ver se encontro así unha que me chamara... A ver, aí unha que conta unha historia. Vamos a ler esta daqui, que é A cor do sentimento, que é o título que leva o libro. E despois as demás, xa se alguén o merca, pois pode lelas, tranquilamente, pausadamente na casa. Esta, A cor do sentimento. Veña. A cor do sentimento. Sentimentos ela leva, sorrisos nos seus ollos. Fermosa loura é ela, experta dos seus soños. Es o espello da alma, son miradas de desexo, de corazón espertaba, no corazón eu te vexo. Dormía, sábana de seda, son da alma, túa amada, tecendo sono da almofada, son segredos de alcoba. Asoman túas miradas, esa cor do sentimento, cando espertan as fadas, amor con tenrura sento. Pois, moitísimas gracias a todos pola vosa presencia, por apostar pola palabra, gracias a Gloria, gracias a Suso, a Germán, tamén a Eliseo, que ainda que sexa na distancia, pois témolo presente. E tamén de novo, unha vez máis, moitas gracias aos membros do Ateneo Casino por brindarnos o seu espazo. Levar un libro destes é levar a poesía galega contemporánea a casa, é apoiar o traballo cultural de proximidade e é celebrar o Día das Letras Galegas con tinta, papel e con sentimento. Polo que se alguén dos que están aquí desexa quedarse con alguna destas obras, pois pode por aquí pasar que os autores ya asinarán. Nada máis.